Esto é minuto 91 e esta é a xornada de Liga donde acudimos a un dos campos da segunda autonómica, Grupo 13. Sabemos algúns partidos. Na primeira xornada ese Mos Xinzo, con ese 1-0 a prol do equipo de Mos. Logo seguimos traendo partidos. O San Salvador de Budiño 2, Alerta 1, que deu moito que falar tras as nosas declaracións contra o equipo do Alerta. Declaracións contra os xogadores que entre eles adicábanse máis a insultarse que a xogar a fútbol. Tiveron reunión por mor desas palabras de minuto 91. Voltamos a San Cambio, pero para traer o equipo filial o Pontellas B, que gañaba pola mínima o Tomiño. E hoxe, dende Santa Columba, e teñen as imaxes de fondo, empata a 0 goles, un gol anulado arriba de Louro. Moito follón entre os xogadores, pero ao final non chegou a sangue ao río. Así que empata a 0 goles. E vamos xa cos marcadores desta categoría. Temos xa todos os marcadores. Louro 2, Nieves 0, Arbo 1, Progresista 1, Cañiza 3, Budiño 1, Alpinista 1, Xinzo 0, San Juan de Rubios 1, Tide 3, Tomiño 1, Oyense 1, Goián 5, Riviera 0 e Alerta de Sanguiñeda 2, Pontellas 1. Aí está o Alerta, que dentro de 15 días o teremos nas nosas imaxes con ese partidazo, o derbi Alerta Mos. Esta é a clasificación do Grupo 13, segunda autonómica. Arbo 11 puntos, Budiño segundo con 10, Mos é terceiro con 9 puntos tras o empate de hoxe. Oyense e Progresista 8 puntos, 7 para Goián, Nieves, Xinzo, Louro, Alerta, Pontellas B, Alpinista, Rivera. Con 6 puntos, Cañiza 5 para arriba de Louro tras o empate de hoxe. Tire 4, os mesmos co Tomiño, un Tomiño que está fundido na táboa, baixou de categoría da primeira autonómica e aquí sigue. É San Juan 2 puntos. A vindeira xornada, Nieve Riva de Louro, Progresista Louro, Rivera Arbo, Budiño Goián, Xinzo Cañiza, Tide Alpinista, Pontella San Juan, Oyense Sanguiñeda e Mos Tomiño. Estos son os marcadores e estas son as imágenes do empate a 0 entre Riva de Louro e a Unión Deportivo Mos. Minuto 91. Con oso deporte, con oso fútbol. Saludos e benvidos a Minuto 91, edición do domingo 13 de outubro. Xa está aquí o marcador do partido que nos hoxe trouxemos para todos vostedes. Xa están vendo as imaxes de fondo. Estamos con esta categoría, a segunda autonómica, Grupo 13, xogado en Santa Columba. Riva de Louro, Unión Deportivo Mos, empata a 0 goles, un gol anulado. Dende a nosa posición non pudemos saber a ciencia certa se era gol ou non o marcado polo equipo do Riva de Louro. Bo partido entre ambos os conxuntos, sacando ese único tanto que non subiu o marcador. Empata a 0 goles. Mentras vemos as imaxes, vamos a escoitar aos adestradores de ambos os conxuntos. O do Riva de Louro unha vez máis expulsado a pasada fin de semana, hoxe voltou de novo e dice que ten represalias por parte do colexiado. Escoitaremos o que nos dixo unha vez rematado o encontro. Fomos ao vestuario, trouxémolo e falou para Minuto 91. Contra o remate do encontro, a choiva sempre fai estragos nas imaxes. Vamos a escoitalos, vamos a velos en que sexa en branco e negro. O partido témolo en cor, como están xa comprobando. O dito 0-0 e os luns ampliamos marcadores no Grupo 13 da segunda autonómica. Vamos xa cos marcadores mentras disfrutamos desas imaxes. Nuns intres chegarán as declaracións dos porteiros, porque foron os protagonistas. Os tiros atalláronos ambos os porteiros, do Riva de Louro e do Unión Deportivo Mos. Falan para nós dentro duns intres, despois de escoitar os adestradores. Antes vamos cos marcadores da Preferente Sur. Temos xa todos os marcadores. E atención, porque o Caselas ponse en situación perigosa. Terceiro pola cola, a 2 puntos do Lalín, que é o que pecha esta clasificación con 5 puntos. O Caselas ten 7 xunto co equipo ourensán do Beleas. Outro equipo con 7 puntos é o Valladares, o equipo vigués. O Ribadumia agora está empatado a puntos 17 co Porriño Industrial, que empatou na súa viaxe ao campo do Lalín, o Anxo Cortizo. Ribadumia gañou 3-1 o Grove. E estos son os marcadores finais: Céltica 3, Mondariz 1, Portonovo 5, dito Caselas 0.
Outro día empezaron xogando ben, perderon 2-4 co Ribadumia e dixen a Ribada que estaba en situación perigosa, quitoulle un pouco de importancia. Todo hai que decirlo, que o Casela estaba xogando moi ben ao fútbol, ten varias baixas, algunhas das cales expulsados xogadores. E o dito, 5-0, unha manita por parte do Portonovo, donde xoga entre outros Silva, o que fora gran xogador do Tomiño. Outro día falamos co seu tío, que é o presidente deste equipo do Campo do Olivio. O Unión Deportiva se empatou no Carballo ante o Gondomar. Ourense 2, Estradense 1. Pontevedra 3, xogado esta mañá ás 12. Pontellas 2 pola mínima, pero gañou Pontevedra, o mesmo resultado, pero adverso outro día en Lourambal. Barco 3, Valladares 1, Melías 0, Xuventude Sanxenxo 3 e Bahía 1, Villalonga 3. Un Villalonga que vai disparado hacia os postos de arriba, un equipo que baixou da terceira división. O dito, 17 puntos para Ribadumia e Porriño Industrial, 16 para Villalonga, 15 Céltica, Gondomar 14, os mesmos que Sanxenxo. Ourense B, con 12 queda o Atios no oitavo posto, noveno para Pontellas, con un punto menos 11 tamén para Portonovo. 10 teñen o Portonovo, Pontevedra, Mondariz e Rápido de Bahía, con 9 puntos un equipo, o Barco de Valdeorras, 8 para Estradense, Grove e Audito. 7 puntos para 3 equipos, Valladares, Caselas, Melías. 5 para o Club Deportivo Lalín, que tamén baixou da terceira división. Pois así está a clasificación, e a clasificación está comandada, como decimos, con 17 puntos, compaxinada entre o Porriño e o Ribadumia. Gañou Ribadumia, empatou o Porriño. Vindeira xornada, Céltica, Ribadumia, Grove, Portonovo, Caselas, Pontevedra, Pontellas, Lalín, Porriño Industrial, Ourense B, Estradense, Atios, Gondomar, Barco, Valladares, Melías, Xuventude Sanxenxo, Bahía, Mondariz, Villalonga. Ao longo da semana iremos dándolles información de que partido vamos a traer para todos vostedes, un, como mínimo, ya da preferente. Están vendo de fondo as imaxes deste partido, empate a 0 goles, non houbo goles en Santa Columba, Ribadelo 0, Mos 0. Nuns momentos checan as declaracións dos adestradores e logo dos cancerbeiros, que foron os artífices. Non deixaron que a súa portería fora penetrada polos goles dos equipos rivais. Pois así, con estas imaxes, les deixamos a vindeira fin de semana. Estaremos de novo nun campo de fútbol. Saúdos del Fernández, minuto 91. Máis imaxes, máis deporte. Se ven sin problema ningún. Unha pena porque uns puntos que nos facían moita falta ahora mismo para tirar un poquinho para arriba, pero bueno, hai que aguantar e seguir. Pero viñestes de gañar o pasado fin de semana, no? Que foi importante o Bálsamo, no? Sí, foi o que nos deu un poquinho de vida. Nos facían falta os puntos 2 para tirar un poquinho máis, pero bueno, xa digo, unha pena, ahora seguir luchando. Sin embargo, xogades ben, dende a nosa posición, vendo vos xogar, xoga ben o Ribadelo no fútbol. Xogamos, o que pasa que, bueno, tamén nos falta a veces un puntiño esa suerte, que é o mellor cara ao gol, que a veces nos queda un pouco atrás. Por que se pica tanto a xente nesta categoría? Porque nos vemos moito pique. Un pouco os árbitros que deixan un pouquinho de man, a veces algunhas xogadas, é normal, é difícil para eles tamén. Pero non tampouco ten compañeiros nas bandas. O estar solos é un pouco difícil, pero bueno, en estas categorías é o que topamos. Pois veña, a gañar o vindeiro fin de semana. Moitas gracias, a ver se centra. Veña, chao. Estamos jugando, bajamos poco a poco, pero bueno, muy difícil, la defensa muy complicado, pero bueno, todo bien, creo que sean todos jugadores, pero todo bien. Bueno, poco a poco están jugando bien, pero un poco aburrido, pero bueno. Pero seguir sin perder o Mos. Sí, todo bien. 8 puntos, veña. Noraboa. Gracias. Que tiña que un xogador no chan e por favor que deixara entrar as asistencias, xa me dixo de malas maneiras, lárgate daqui. Entón non é forma de falar, entón claro, cando me falou así, pois eu tamén me quenten un pouco, que non se debe facer, pero bueno, non pasou nada. Que pasa, que hai pique entre vos ou que? Sí. Coñecedevos, xa de outras categorías? Sí, sempre que non podo dicir nada, como lle diga hola, pois xa me expulsa.
Hoxe, pois, o exemplo aí, porque eu simplemente estaba dicindo que tiñamos un xogador no chan que iba a atender, a ninguna protesta, nin nada, anulounos un gol moi claro, que nin siquiera yo protesto, porque, bueno, o árbitro está para equivocarse, pero se lle digo que temos un xogador no chan, que, por favor, que o atenda, que me veña, que de malas maneiras, porque poden dicir está amonestado ou está expulsado, pero non, lárguese de aquí non é forma de falar a nadie, es el que respeto hacia él, ten que respetar as personas. Vamos a falar do partido, temos o adestrador do Mos, empate a 0 goles, bueno, aí seguides, ¿no? Bueno, seguimos, no como nos gustaría. Quero dicir, imbatidos de momento, seguimos, non perdestes. Ben chegado ao punto, bueno, o partido foi un partido ben xogado, o Ribador ten un poquito, hai que decirlo. Sí, foi un partido bastante bronco, mucha falta. Sí, iso que estou vendo nesta categoría, ¿no? Sí. Outro día estive no Pontellas Tomiño tamén, bueno. Sí, eso nos dificulta un poquitín las cosas. Nosotros ¿Por qué se pica tanto esta xente xogando nesta categoría? Pues no lo sé. Que logo fin de semana igual están por aí de copas. No, xuntos, lo que pasa claro, es que hay que dar la cara. Normalmente los equipos no tienden a jugar el balón, sino tienden a tirar el balón para arriba, ¿no? Y hacer segunda jugada, ¿no? Y entonces es cuando vienen pues todos los roces, todas las faltas y todos los contactos. Si los equipos nos dedicáramos a intentar bajar el balón y jugar en general, pues sería todo más fácil. Pero no es así. Vaise contento despois do que aconteceu, un gol anulado a eles, que vale, na nosa posición non podemos velo. Eles dicen que gol, hombre, contento, había que verlo en línea, pero o árbitro só está el, xa con dous a ambos lados, xa é difícil porque vemos xogada na preferente a terceira división, a segunda, vimos na primeira, non é fácil para o colexiado, ¿no? No es fácil, no hay líneas, es difícil, quitar en esta categoría es complicado. Y respecto a la pregunta que me haces, pues contento no me voy. Nosotros pues queremos ganar y un empate pues bueno, no sabe siempre a poco. Bueno, pero un punto, ¿no? Bueno, es un punto, sí, es un punto, gracias, y bueno, y a ver la próxima semana cómo se desarrolla todo.